Hoxe é o día grande das rondallas de Reis. O recinto feiral de Vigo acolle o concurso que pon remate á tempada e no que compiten 17 agrupacións. Este tipo de música tradicional, tan propia do sur de Pontevedra, está de novo de moda grazas en parte á película Rondallas, participada pola TVG. A nosa web, que24.gal, retransmitiu este evento en directo con gran acollida. Cheo total no IFEBI, coas 6.500 entradas esgotadas días antes para ver o que podemos denominar o Mundial das Rondallas. O momento en que culminan meses de ensayos e poñer o colofón coa mellor actuación. El final y ver todo lo que hemos podido hacer juntos en toda la rondalla, la verdad que es un momento muy especial. Empezas en setembro a ensayar pensando na data do IFEBI. A data do IFEBI é o día no que finalizas, por cima, onde remata o Nadal. Pontellas e Atios, parroquias con maior tradición no Porriño, parten como favoritas. Calidade musical, coordinación, coreografía dos abandeirados ou mesmo o entusiasmo dos compoñentes son detalles que valora o xurado. Está aí entre nós, máis Atios, e bueno, é unha rehabilidade moito encima de nós, e bueno, a ver. Sempre hai cousiñas e tal, pero eu creo que saliu moi ben e o público aplaudinos moito. En total, 1.500 compoñentes entre as 17 agrupacións participantes. 3 delas son de recente creación. Isto é unha rondalla que arrancou de cero, aparte nun concello no que non había tradición rondalleira, como é o de Bayona, fomos a primeira rondalla que se fixo no concello, e hecho, nacemos de cero. En 1917 está datada a primeira rondalla na parroquia viguesa de Zamáns. Naceron vencelladas as organizacións agrarias do sur de Pontevedra. Dende entón viviron momentos de auxe e declive. O momento máis álgido foi nos 90, no 92 con 30 e pico rondallas. Ahora mismo somos 17 ou 19 realmente. E hai unha lixeira subida, sí. A parte está de moda, porque a película, ahora pois o libro, realmente está de moda a rondalla de Reyes. A raíz da película sí que se notou máis expectativa. Este ano notase moito máis interés por parte da xente externa, sobre todo. Sexa quen sexa a gañadora, as rondallas manteñen viva unha tradición secular que fai parroquia arredor da música popular.